Hoxe, nestes minutos na BD, imos descubrir o beato de Fernando I e Dona Sancha. Os beatos son comentarios ao Apocalipse de San Xoán, que toman o seu nome do beato de Liébana, o autor do comentario orixinal do que saíron as copias que comezaron a recibir o nome de beatos a partir do século XVI. Este beato toma o nome dos seus primeiros propietarios, Fernando I e Sancha, o único que se denomina así probablemente pola súa importancia rexia. Foi atopado en 1572 por Ambrosio de Morales en San Isidoro de León e pode considerarse especial porque, sendo visigótico e mozárabe, mostra signos de románico. É o primeiro que se realiza no século XI. Decórase prodigamente e emprégase ouro de xeito abundante, sobre todo nas ilustracións introdutorias. Aínda parece que houbo dúas mans, destaca a uniformidade ao longo da obra. Na miniatura do Forio VII vese un acróstico onde aparecen encriptados os nomes dos reis. E no colofón pódense ler tamén os seus nomes. O rei Fernando de Castela casou en 1032 coa infanta Dona Sancha, herdeira lexítima dos reis de Asturias e León, que mentres o rei levaba a cabo campañas bélicas, ela dedicouse ao seu pobo. Propiciou a celebración do concilio de Collance, reconstruiu mosteiros e puxos baixo protección da coroa, iniciou a construción da Basílica de San Isidoro de León, etc. Na actualidade, o orixinal consérvase na Biblioteca Nacional. Este facsímile é a primeira reproducción fiel e íntegra que se realiza. A fotografía realizouse na propia Biblioteca Nacional, con escáneres de alta resolución, con impresión en bifolio sobre medios pregos, tintas especiais e estampación en ouro por serigrafía. Todas as técnicas que se adaptan e respectan máis o orixinal. Reprodúcense tamén os rasgados, restauracións e buratos que se aprecian no orixinal. E o cosido dos cadernos é artesanal, con corda de cáñamo tratadas. As cabezadas foron feitas con cordel de guarnicioneiro, as tapas de madeira biseladas, as cubertas de pel volta de vacuno, os peches idénticos de pele metal, etc. É dicir, prácticamente idéntico ao orixinal. O autor da edición é o doutor en Filoloxía Clásica, profesor titular de Filoloxía Clásica e Románica da Universidade de Oviedo e experto en Historia da Cultura Escrita Altomedieval, Alfonso García Leal. Se queredes consultalo, está disponible coa sinatura RA 221.